O primeiro contacto que tiven coa realidade da Galicia exterior foi xa de pequeno, cando escoitaba as historias que contaban miña nai, as miñas tías e o meu padriño sobre as miserias do éxodo migratorio dos anos 60 a países como Alemaña, Francia ou Suiza. Case 60 anos despois, os galegos, moitos galegos, seguen buscando fora unha oportunidade para as súas habilidades e para o seu talento. O país, ás veces, non é quen de ofrecerlles esa posibilidade que tanto merecen. Case 60 anos despois, o contacto é moito máis directo, agora temos as redes sociais e temos posibilidade de que ese contacto sexa máis habitual e case diario, pero segue habendo eivas moi importantes, como é a do voto, por exemplo. Antes directamente non podíamos votar, agora temos que rogar o voto no medio dunha serie de trámites e de burocracia que desmotivan a todos vós. Aínda así, hai momentos no ano que paga a pena compartir e celebrar, e o Día das Letras é un deses momentos. Quero enviar desde aquí un saúdo moi agarimoso a todos os galegos de fora, pero especialmente aos membros da Rede de Galegos no Reino Unido. Volvede pronto.